Esta tarde o apalpador non quixo esquecerse dos raparigos de Chantada e o non poder estar neste día connosco fíxonos chegar dende Fisterra unha fermosa mensaxe de Nadal que agora lles trasladamos. Pola nosa parte unha honra que este persoeiro do Nadal quixera chegar a vos a través da nosa canle. Bo Nadal a todas e a todos. Ola, amigas e amigos das terras de Chantada, o apalpador da Serra do Courel, con lugar de residencia na Casa da Árbore de Garabelos, hoxe dende Fisterra, no fin da terra, desexamos caro ano novo, caro Nadal, que veña inzado de boas cousas, de fermosas cousas, que vos apalpen as montañas, que vos apalpen os ríos, que vos apalpe este mar, e que, aínda que estemos no fin da terra, que non sexa o fin da terra a nosa conducta de seres humanos que destrozan e destruen todo, sino que sexa o principio da terra este ano novo. O principio dun comportamento en armonía, de cuidar os bosques, de cuidar os ríos, de cuidar os mares, de non tirar lixo, de consumir un poquinho menos, de mercar cousiñas saudables, produtos de artesanía. E eu vos digo, apalpada a barriga, ben, apalpada, para que o ano novo sexa en verdade inzado de felicidade. Un bico dende o fin da terra para a xente de Chantada.